A mocidade de Ponteareas leva anos reivindicando un espazo de participación activa para atender ás súas necesidades reais. En setembro de 2023, o Concello aprobou comezar a traballar nun programa de ocio saudable para a mocidade. Porén, xa pasou case un ano e aínda non se fixo ese espazo de participación activa que se prometeu. A participación xuvenil é moi importante á hora de levar a cabo procesos de transformación social. Por iso mesmo, dende Ponteareas en Común consideramos fundamental a atención das súas necesidades reais. Indo ao concreto, o que propuxemos no pleno da Corporación Municipal segue as seguintes liñas. 1. Políticas municipais de acceso a vivenda para favorecer a emancipación xuvenil, creando, por exemplo, alugueiro social a partir de 150 euros mensuais. 2. Políticas municipais de acceso ao emprego, desenvolvendo, por exemplo, servizos de orientación laboral. 3. Políticas municipais de mobilidade adaptada á mocidade, creando lanzadeiras ao Vigo os centros de FP a prezos asequibles ou aumentando o transporte público entre parroquias e centro urbano, incluindo un sistema de transporte nocturno para os días de concentración de saída nocturna. 4. Creación e dinamización de espazos e actividades para os distintos grupos culturais ou deportivos e tamén gratuidade ou descontos naqueles eventos organizados ou patrocinados polo Concello. E 5. Fomento da participación directa conxunta entre mocidade e Concello, por exemplo, na elaboración de programas de actividades ou de orzamentos dedicados á mocidade. Ademais destas medidas, no Concello propuxemos outras como apoiar públicamente o fomento e creación de grupos como IOCIP, garantir a continuidade do grupo xuvenil Mentes Novas axudando na súa xestión e instar as distintas administracións públicas a aumentar os seus orzamentos en políticas xuvenís. Lamentablemente, o Goberno votou en contra e argumentos, cero. Que vos parece?